30 anos traballando para mellorar as súas vidas, facéndos crecer na sociedade, aumentando a súa autonomía. 30 anos loitando polas persoas con capacidades diferentes. Son 30 anos de historia e de traballo e de un montón de proxectos e, sobre todo, de avanzar no que é o empoderamento e capacitar as persoas con discapacidade para que os seus dereitos sean reais e efectivos, non? Este 2020 é para os traballadores e usuarios de Kogami un ano de celebración pese ás circunstancias sanitarias. Un ano para lembrar os avances obtidos, pero tamén para reivindicar asuntos pendentes. As persoas con discapacidade somos moito máis visibles, hai unha percepción distinta, sen dúbida, que podía haber 30 anos atrás, pero é verdad que todavía, se vemos o que demandábamos, o que reivindicábamos fai 30 anos e collemos un decálogo, moitas desas cuestións siguen en vigor a día de hoxe. Barreiras por derrubar que nesta efeméride a organización está viralizando pola rede coa campaña 12 chaves da inclusión. A través de vídeos cada mes reclaman un dereito. Novembro está dedicado á infancia e xuventude, unha das etapas máis discriminadas dentro deste grupo social. A día de hoxe os nenos todavía non teñen garantizada unha atención temperá, que é algo básico e imprescindible para que se podan desarrollar e capacitarse ao máximo como persoas. Unha máxima coa que cada día traballan desde Fingoi. A sede lucense é unha das 7 delegacións galegas. Naceu no 1993 e actualmente atende a case 100 persoas que acoden ao centro de día e os cursos de formación de varios puntos da provincia. A pata máis importante deste centro son as persoas. Son persoas moi implicadas, humanas, teñen unha forma de facer e de sentir e de ver a discapacidade desde un punto de vista de que son capaces, non? Entón, tratan a persoa dunha forma normalizada e potencian as súas capacidades. Referentes en novas tecnoloxías. Aquí en Fingoi se empezou a traballar nun proxecto europeo, e iso tamén sempre foi un centro de referencia para Kogami, para as propias entidades, pero tamén no ámbito nacional. Buscan minimizar as viaxes de usuarios que viven fora da capital. O que nos faltaría sería atender a esas persoas que poden vir aquí do rural e que non teñan que desplazarse durante todos os días a casa. Obxectivos claves para seguir abrindo portas por moitos anos máis. Tienes la llave, colabora.